pequenos científicos. Nós somos Manuela e Aroa. E para o día de hoxe traemos un experimento moi sinxelo e poder realizar cos vosas familias. Este experimento trata dunha mistura de cor moi sorprendente. Estade atentos e atentas porque haberá preguntas de por medio. Collede unha lista e anotade todo o que vos fai falta para realizalo. Imos alá! O primeiro que precisaremos será un vaso de leite enteira, Tamén bastoncillos de algodón, un pouquiño de xabrón, colorante alimentario da cor que máis vos guste e un envase. Agora debemos botar un pouquiño de leite. Engadiremoslle unha pouca de cor. Logo, collemos os bastonciños e mollámolos nun pouquiño de xabrón. E agora o que faremos será introducilos dentro dun vaso. Mirade como se move a cor. Todo isto ocorre cunha explicación. E desta acción podemos decir que a leite, que provén da vaca, está formada por unha graxa natural. E o xabrón repele esta graxa. Por iso, lavamos os pratos con xabrón. Esperamos que vos gustase moito este experimento e que aprendesedes moito. Intentade nas vosas casas e parecerávos moi divertido. Nos despedímonos polo momento. Ata pronto!